Que significa tiflite? Algo de dar a volta ou así, non sei. Difícil. Pois non sei a que me soa, pero gallego non, desde logo. Bueno, a ver se ven outro que che entenda mellor. É unha infección do intestino, con ella saber, verdade? Vou con outra. Vueltas chao. Non teño tampouco nin idea. Non sei nin que pode facer referencia a esa palabra. Tampouco la sé. Algo pasado de vuelta. Ni idea. Me suena a chino. É unha parada así un pouco zen, é un xeito de concebir a vida así tranquilo, é galega. Ah, ostras, pues non sabía. Que significa guarrant? Guarrans. Guarrant. Pues non lo sé. Nin con pistas acertaría, muller. Guarra sería sucia. É galega, é un resguardo para xustificar un pago. Guarran. Estos galegos antiguos, cuidado, Algo guarro. Outra palabra, isco. Isco sona máis ben un xogador do Betis, é verdad, pero... Un pestillo dun aporto, algo así similar. Non tengo ni idea, No conocíamos. Pois non vou saber ningunha, verdad? Non ves, estos confundíronse, A chuleta pasaron en inglés en vez de en galego. Ni idea. Unha parte do corpo, eu que sei, xa postos, non teño nin idea tampouco. Comida. No. Esa sí son unha fruta, pero ten outro nombre. Bueno, xentiña, hai que volver a aprender galego.